Novo paso para a aprobación do primeiro plan de igualdade de oportunidades entre homens e mulleres co que contará a Deputación. Este mércores constituíuse o comité que impulsará e coordinará os traballos para sacar adiante este instrumento de modernización do sistema de xestión da institución que garanta unha estructura interna e unhas relacións ca sociedade guiadas pola igualdade de xénero. O comité está integrado polas deputadas de Résima Interior Pilar García Porto e de Igualdade María Loureiro, por persoal das áreas provinciais de recursos humanos e de igualdade e por representantes sindicais dos traballadores e traballadoras da institución. O Plan de Igualdade abordará materias como proceso de selección e contratación, clasificación profesional, formación, comunicación e linguaxe non sexista, condicións de traballo ou prevención do acoso sexual. O Comité constituíu xo logo da celebración o pasado benres dunha xunta de voceiros e voceiras na que todos os grupos da corporación se mostraron a favor da iniciativa. Así mesmo, a Diputación traballa xa nun estudo de diagnose da situación actual do organismo en materia de igualdade que servirá para detectar as medidas de mellora a incorporar no plan.